A Mancomunidade do Salnés puxo en marcha hai 6 meses o Servizo de Orientación Laboral Comarcal, un programa de asistencia a persoas desempregadas confinanciado pola Xunta de Galicia e que presta atención aos veciños dos concellos da Illa, Meaño, Meis e Ribadumia. A agrupación destes municipios permitiulles cumprir cos requisitos necesarios para poder acceder a este servizo. Que o servicio que está funcionando realmente ben, que en 6 meses houve concellos que teñen 20 e pico persoas que acudiron, pero outros 60 e tantos, como nos acude en Ribadumia e Meis, e que, a atención personalizada está sendo moi valorada por parte dos nosos veciños e veciñas, e que do que se trata en un momento tan complicado de facilitarlle un pouco a vida á xente que está desempregada na súa búsqueda activa de emprego. O servizo atende a 20 desempregados por día. O obxectivo é intentar chegar aos máis de 1.300 parados para mellorar as súas posibilidades de reinserción laboral. Que hai moita xente que non sabe que necesita orientación laboral, porque desconocen realmente o traballo que se fai desde a orientación laboral e o que lles podemos aportar na súa procura de emprego. Con este servizo de orientación comarcal, dótaselle aos desempregados de toda a información e ferramentas necesarias para a busca de emprego. Descoñecen moitísima información, descoñecen a posibilidade de cualificarse, descoñecen formas alternativas, novas fontes de consultas de ofertas, non teñen información. É importante facer unha búsqueda de emprego por referencias, xente que sabe de ti, o profesional que eres, a que te dedicas. Non se mobilizan as referencias, non se mobilizan moitísimos recursos, non están informados. Os concellos valoraron moi positivamente a labor deste servizo. O programa ten un custo de 25.000 euros anuais, o que supón, excluindo a parte cofinanciada, un gasto anual por concello inferior aos 1.000 euros.